Boas tardes, noites a todas e a todos. Benvidos a esta sesión inaugural do Nunso Ateneo para o curso 2024-2025 con unha conferencia, en este caso do profesor Carlos Taibo, sobre ante a crisis ecolóxica a defensa do decrecemento, que vai a ser presentada polo profesor José Antonio Caride, un referente no ámbito universitario no eido da pedagogía, sustituindo ao profesor tamén Julio Conde, que por enfermedad non pode estar aquí hoxe. Eu quixera, en primeiro lugar, dar as gracias a todos pola acollida que están a ter as actividades do Ateneo que vimos realizando ao longo dos últimos anos, actividades abertas a toda a ciudadanía e que abranguen aspectos moi diversos relacionados con a música, o pensamento, aos viaxes culturais, a propio faladoiros, en definitiva, un amplísimo conxunto de actividades abertas non xa aos ateneístas, sino tamén a todos os cidadáns de Compostela. A nosa idea é non só divulgar coñecemento, sino tamén crear opinión diante dos problemas que como cidadáns temos, xa seña a nivel local, xa seña a nivel global, como vai a ser neste caso a intervención do profesor Carlos Taibo, diante da crisis ecolóxica, unha, non digo bella teoría que eu recordo xa nos anos 70 con Daniela Meadows, cando apareceu aquel libro, aquel informe sobre os límites do crecemento, que foi un primeiro punto de partida que poñía de manifesto en síntesis que non se pode continuar, digamos, desenvolvendo poblacionalmente, económicamente, o planeta sin ter en conta os limitados recursos do mesmo. Tamén quixera recordar, porque é importante, a aportación que logo despois, anos máis tarde, xa no ano 1987, nun informe das Nacións Unidas, fixo a que era entonces presidenta do goberno noruegués, Gro Brundtland, o informe Brundtland, que dou lugar ao concepto que logo despois, a verdad, se aplicou moi pouco, de desenvolvemento sostible. En definitiva, este é un tema de gran calado que quixemos abordar dentro do Ateneo da man dunhas das personalidades máis relevantes neste terreno que é o profesor Carlos Taibo. Por último, eu quixera, antes desta breve introdución, agradecer públicamente, en nome da Xunta Directiva, o traballo realizado durante estes derradeiros anos polo anterior presidente, Manuel López Rivadulla Lamas, polo seu traballo intenso e fructífero que dou lugar á consolidación de moitas das nosas actividades e que quixera expresar en nome, como digo, da Xunta Directiva o noso reconocemento polo traballo fructífero e intenso realizado. E sin máis, voulle dar a palabra ao meu querido amigo José Antonio Caride, que vai a facer a presentación do profesor Carlos Taibo. Moitas gracias. Boa tarde, que os sexa en todo o que nos convoca aquí e no que vai acontecendo fora nese mundo, o que seguro en distintos momentos se vai a ir referindo no que é e tamén no que deixa de ser o profesor Carlos Taibo. Eu hai tres circunstancias que me gustaría salientar en particular neste momento. De un lado ten que ver con Xulio Conde
é o nome que está no cartel, é quen tería que estar ocupando este lugar, porque moito do que significa que Carlos este con nós, entre nós, esta tarde, yo debemos a él. Estas enfermidades que chegan cos tempos raros, no que os aires, as chuvas, pois, complican os modos que temos de respirar, lle impide estar agora aquí como desexaríamos, sen lugar a dúbidas. En segundo lugar, poñer de manifesto, porque é un recoñecemento e tamén un agradecemento o que significa que un grupo de investigación que se chama de Pedagogía Social e Educación Ambiental, SEPA, teña a posibilidade de acordar desde meses atrás que esta primeira conferencia, este ciclo do curso académico 24-25, nos dé a posibilidade de facer esa pedagogía, nos decimos que é social, porque non só se fai en sociedade, para a sociedade, senón que tamén pretende facerse coa sociedade. Un desafío inmenso que nos abre o diálogo, que nos abre permanentemente as necesidades, os desafíos, os retos que calquera sociedade que aspire a vivir e a convivir con dignidade permanentemente nos está convocando. De aí que, con esa vontade e, sobre todo, dando continuidade ou procurando ser o máis coherentes posible coas liñas de investigación que asumimos de xeito cotiá, pensar en Carlos Taibo, pensar en todo aquilo que nos ten regalado ao paso do tempo, nas últimas décadas, nas súas palabras, nos significados que lle vai concedendo, no modo de pensar e repensarnos continuamente no que somos, no que deixamos de ser como sociedade, sociedade que, sen lugar a dúbidas, fai moito por mellorarnos como persoas, pero tamén, simplemente, ás veces, abrindo os ollos e sendo conscientes das realidades nas que estamos inseridos, perto ou lonxe, nos decatamos de que non é isto, non é isto. Crise ecolóxica, crise nas relacións humanas, crise en todo aquilo que nomea os valores, non os bursátiles, senón aqueles que falan de ideais, de expectativas, de utopías que desexamos construir, aínda precisan de que modos de pensar e tamén modos de facer, como os de Carlos Taibo, nos den a oportunidade de que, efectivamente, máis aló do que vai acontecendo, poidamos ter a posibilidade de que algo pase que sexa distinto para que sexa mellor. Falar de Carlos Taibo e facelo brevemente non deixa de ser un modo de aminorar o moito que ten significado, decía, nas últimas décadas no pensamento, na escrita e nas posibilidades de lectura que nos ofrece. Palabras ás veces desbordantes, palabras coas que semella que xoga, pero que no fondo tensiona para falar dos olvidados, para falar dos colapsos en plural, porque son múltiples, para falar da necesidade de superar imperialismos, superar poderes máis ou menos estables, pero sempre establecidos, descendentes, para que os modos de vivir estén lonxe dos modos de convivir. Carlos, se dice del que é escritor, sen dúbida, máis de 20 libros, eu creo que ese número queda curto en relación a todo o que ten sido a súa produción escrita en castelán, en galego, en portugués, noutros idiomas. Se dice que profesor xubilado da Universidade Autónoma de Madrid. Eu creo que os profesores o son toda a vida e que unha condición... Sí, máis ou menos.
o demostrará esta tarde, estou absolutamente convencido. Profesor que profesa, eu diría, non tanto aquel que administrativamente de pronto nun departamento, nunha facultade, nunha escola exerce e ojalá o fagamos sempre do mellor modo posible nunha institución educativa, escolar, universitaria. Editor, unha páxina sorprendente acerca dos novos desordes, que en si mesma é unha invitación a cuestionarnos e a cuestionar aquilo arredor do cual escribe. E sorprendentemente, corríxeme Carlos se non é así, porque con isto vou a rematar hoxe a túa conferencia número 3501. Tres, non me digas que desde 3503. Os que apreciamos o tempo e os tempos non deixa de sorprendernos que efectivamente den para tanto, cuantitativa, pero sobre todo cualitativamente. Grazas, Carlos. Benvido. Moitas grazas aos dous polas vosas palabras, grazas ao Ateneo por acoller este acto, grazas ao Departamento de Pedagogía por promovelo e grazas a vos por estardes aquí. Sempre que falo de decrecemento, gosto de lembrar que hai bastantes anos, un bo día encontrei a unha colega na miña Universidade Autónoma de Madrid e explicoume que a véspera asistira a unha palestra sobre decrecemento e agregou que lle parecía unha proposta moi atraínte. Cando un escoita un comentario como ese, síntese mal que ben obrigado a pensar en por que determinadas propostas nos resultan atraíntes e doutras non podemos dicer o mesmo. Creo que neste caso a explicación é dupla. Remete a dous factores distintos moderadamente contradictorios entre sí. O primeiro subliña a condición provocadora da proposta do decrecemento. Se o discurso dominante afirma que resolveremos de maneira case máxica todos ou case todos os problemas se recuperamos a senlla do crecemento económico, nos estamos a dicer o contrario, ou ao menos estamos a convidar a recear das presumíveis virtudes que comúnmente se atribúen ao decrecemento. Sendo unha proposta provocadora, é, porén, unha perspectiva que toca fibras sensíveis que todo o mundo leva dentro da cabeza. Vou partir da firme convicción de que cando abandonedes dentro duns minutos este salón de actos, conviredes conmigo en que a perspectiva do decrecemento apareceu numerosas veces, espontaneamente, na vosa cabeza na hora de lidar con problemas políticos, económicos, sociais ou ecolóxicos elementais. Cal é a primeira observación que quero facervos? 1000 veces lembrei que na visión convencional das nosas sociedades o crecemento económico é unha benzón de Deus. O que se nos ven dicer é que aí onde hai crecemento económico hai tamén cohesión social, servizos públicos razoablemente alicerzados, niveis altos de consumo. A pobreza, a desigualdade, o desemprego, en fin, non gañan terreo. Sobran os motivos, desde o meu punto de vista, para recear de todas estas supersticións. Permitídeme que mencione media dúcia deses motivos de maneira case telegráfica. Primeiro, o crecemento económico non xera, ou non xera necesariamente cohesión social. A China, como ben o sabedes, creceu notablemente nas 3 últimas décadas. Non creo que ninguén afirme que a China é hoxe un país socialmente máis coheso do que o era 30 anos atrás. Segundo, a relación entre o crecemento económico e a criación de postos de traballo é moito máis nevoenta do que podería parecer. As economías capitalistas desenvolvidas creceran notablemente nesas 3 últimas décadas que veño de mencionar, unha etapa na que, en termos comparativos, destruíran postos de traballo. Terceiro, o crecemento económico tradúcese a miúdo en agresións medioambientais literalmente irreversibles.
que configuran, claro, unha herdanza dramática en termos dos direitos dos integrantes das xeracións vindeiras. Cuarto, en paralelo co anterior, o crecemento provoca o esgotamento de recursos básicos que sabemos de novo non van estar ao dispor deses membros das futuras xeracións que mencionei hai un momento. Quinto, o crecemento económico dos países ricos bebe nun grau ou noutro do expolio dos recursos humanos e materiais dos países pobres, algo que debería configurar, claro, un problema moral elemental. Sexto e último, no ámbito individual, o crecemento facilita o asentamento dun xenuíno modo de vida escravo, en virtude do que tendemos a pensar que seremos máis felices cantas máis horas traballemos, máis cartos gañemos e, sobre todo, máis bens acertemos a consumir. Sempre que me refiro a ese modo de vida escravo, procuro recuperar unha anécdota omnipresente na bibliografía sobre decrecemento. Conteina 1000 veces, neste caso de 1000 é literal, non estou exagerando. Como así? A historia, nunha das súas moitas versións, está ambientada nunha localidade da costa mexicana. Un paisano encóntrase medio dormido xunto ao mar, un turista norteamericano achégase, falan entre eles e en determinado momento o turista pregunta: "E vostede en que traballa? A que se dedica?" "Eu son pescador." "Caramba, un traballo moi duro, traballará moitas horas cada día, verdade?" "Bastantes. Cantas horas traballa como media cada xornada?" "Que sei eu, botolle a pesca un par de horiñas ou 3. "Que me di vostede? Que fai co resto do seu tempo?" "Eu acordo tarde, pesco un par de horas, xogo un tempiño cos meus fillos, durmo a siesta coa miña muller e no solpor saio a beber unhas cervexas." "Como é vostede así?" reaxe airado o turista norteamericano. "Que quer dicer? Que por que non traballa máis, home?" "E para que?" "Porque se traballase máis, en un par de anos tería un barco máis grande." "E para que?" "Máis adiante abriría unha factoría aquí nesta vila." "E para que?" "Coa pasaxe do tempo, organizaría unha oficina na capital federal." "E para que?" "Uns anos despois, abriría delegacións en Estados Unidos e en Europa." "E para que?" "As accións da súa empresa cotizarían na bolsa." "E para que?" "Sería vostede inmensamente rico." "E para que?" "Que sei eu, cando chegase o seu 65 ou 70 aniversario, podería retirarse tranquilamente, deixar de traballar e vir a viver aquí a esta vila para acordar tarde, pescar un par de horas, xogar un tempiño cos seus netos, dormir a sesta coa súa muller e sair no solpor a beber unhas cervexas." Todo aquilo que se lle prometía logo de decenios de traballo atabefante era paradoxalmente aquilo do que xa disfrutaba no momento presente. Sempre que conto esta historia, me vexo na obriga de recoñecer que carreta algunhas fugas importantes. Por exemplo, non explica convenientemente cantas horas traballaba a muller do mexicano protagonista, mas pídovos que por unha vez esquecemos esta dimensión da discusión. Cal é a segunda das miñas observacións? A perspectiva do decrecemento parte da identificación de un problema central, os límites medioambientais e de recursos do planeta. Dinos, en sustancia, que se vivimos nun planeta con recursos limitados e vivimos, non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Tanto máis canto que sobran os motivos para concluir que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos oferece. Pensade que, segundo unha estimación, a pegada ecolóxica do Estado español é de 3,0. Que significa esta cifra? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes en España precisamos 3 veces o territorio español. Como se mal resolve este problema? A través de unha presión inaudita desenvolvida sobre os dereitos dos integrantes das xeracións vindeiras, de moitos dos habitantes dos países do Sul e tamén, e por certo, dos integrantes das demais especies coas que nunha primeira
ollada compartimos o planeta. Neste escenario tan delicado, sempre me considero na obriga de recuperar dúas opinións que formulou no seu momento un dos pensadores que máis admiro, o finado filósofo greco-francés Cornelius Castoriadis. Hai se cadra 30 anos, Castoriadis confesou que lle producía metade indignación, metade fascinio, comprobar como as persoas que entre nós reivindican transformacións radicais son inmediatamente descualificadas como si se tratase de utopistas incorrexíveis. En cuanto, e en trocas, os nosos responsáveis políticos que no mellor dos casos miran a 2 anos vista as próximas eleccións se nos apresentan como persoas ecuánimes que teñen respostas obxectivas ante todos os problemas importantes. Castoriadis agregou, segunda das súas observacións, que ante un escenario tan delicado como o vencellado coa crise ecolóxica deberíamos actuar como o faría o que chamaba, empregando unha expresión latina, o pater familias diligens, o pai de familia dilixente. O exemplo que o filósofo propuña para ilustrar a súa tese era un pouco duro. Decía, imaginemos un pai ou unha nai a quen lle comunican que é moi probável que o seu fillo teña unha gravísima doenza. Parece que ese pai e esa nai só poderán reaxir dunha maneira solvente, colocando o fillo nas mans dos mellores médicos para que determinen se o prognóstico é certeiro ou, pola contra, non o é. O que ese pai ou esa nai non deberán facer, parece, é reaxir dicendo, ben, se é posible que o meu fillo teña unha gravísima doenza, tamén é posible que non a teña, de tal xeito que vou ficar cruzado de mans. Moito me temo que esta metáfora do ficar cruzado de mans ilustra de maneira evidente a condición da reacción da maioría dos integrantes da especie humana ante os retos abrallantes derivados da crise ecolóxica. Vou pola terceira das miñas observacións. Estou obrigado a transmitirvos o sentido de fundo dunha proposta central que surxe da perspectiva do decrecemento. Para facelo, vou recuperar un debate que se desenvolveu entre nós hai 35 ou 40 anos. Enfrentou daquela a un movimento pacifista que asomaba a cabeza e ao que hoxe chamamos os sindicatos maioritarios. O debate referíase ao futuro da industria de armamentos. Os pacifistas dicíamos, compre pechar esas fábricas. Os sindicatos respondían, hai que preservar os postos de traballo. O que estamos a dicer hoxe é que un debate da mesma natureza debe cobrar corpo nos anos próximos, claro que amplado a outros moitos sectores da economía, aqueles que están na orixe do crecemento disparado da pegada ecolóxica. O que estamos reivindicando de maneira máis precisa é que se reduza sensiblemente a actividade productiva, no seu caso se peche, de segmentos da economía como, por exemplo, a industria do automóvel, a da aviación, a da construcción, como non a industria militar, ou, en fin, por deixalo aí, a industria da publicidade. Alguén reaxirá inmediatamente e dirá, se actuamos desta maneira, xeraremos millóns de desempregados nos Estados membros da Unión Europea. Como actuaremos ante este innegável problema desde a perspectiva do decrecemento? A resposta acarreta a presenza de 2 elementos. En primeiro lugar, propiciaremos o desenvolvemento de aqueles segmentos da economía que gardan relación coa atención das necesidades sociais insatisfeitas e co respeito do medio natural. Si queremos dicelo así, estes segmentos da economía seguirán crecendo. E, en segundo termo, naqueles sectores da economía convencional que inevitablemente seguirán existindo, procederemos a repartir o traballo. O efeito da combinación destes 2 factores, en termos individuais, será que traballaremos menos horas, disfrutaremos de máis tempo libre, acrecentaremos a nosa a miúdo alicaída vida social e reduciremos
cando sexa posible, os nosos a miúdo desbocados niveis de consumo. Teño eu a impresión de que este horizonte é manifestamente preferible ao propio do que antes chamei un modo de vida escravo. Neste caso, véxome con todo na obrigación de propor dúas matizacións. A primeira chama a atención sobre unha obviedade. Non estamos a reivindicar que os niveis de produción e de consumo sexan levados a cero. Isto sería un absurdo. Estamos dicendo que compre recuperar niveis de produción e de consumo axeitados a niveis paralelos solventes de pegada ecolóxica. Un estudo realizado na Franza hai uns anos concluía, por exemplo, que habería que levar os niveis de consumo enerxético para colocalos nos propios da década de 1980. Non se trata, por conseguinte, de regresar á idade da pedra. 1985 non é a idade da pedra, aínda que, dito sexa entre paréntese, tal vez a idade da pedra ten máis vantaxes do que un primeiro ollar invitaría a concluir. Cal é a segunda matización que anunciaba? Interésame salientar que a perspectiva do decrecemento non ten un carácter triste e sombrizo. Aséntase antes ben na certidume de que podemos viver mellor con menos, se somos quen de reducir significativamente as desigualdades existentes nas nosas sociedades. O referente icónico do decrecemento non o achegan uns lamas que viven isolados nun mosteiro, nunha cimeira do Himalaya, por respeitável que poda ser esta opción. Se alguén se preguntar, por exemplo, que é o que os principais pensadores ou pensadoras decrecentistas reivindican en materia de intercambio sexual, responderei que reclaman, paradoxalmente, un crecemento das relacións correspondentes, que xustifican sobre a base da necesidade de recuperar a vida social que fomos desperdizando na nosa obsesión polo consumo, a productividade e a competitividade. Moitas veces contei que hai 13 anos me convidaron a falar de decrecemento na Asamblea Popular do Movemento do 15 de maio en El Escorial, en Madrid. E cando xa terminara a palestra e o debate, achegouse un home duns 40 anos de idade e díxome: hai unha cosa, Carlos, que has contado que me ha gustado muchísimo. ¿Y cuál es? Eso que has dicho de que tenemos que follar más y mejor. Bueno, yo no lo he dicho exactamente así. ¿No te importará, verdad, que te dé un consejo? No, hombre, no, dímelo. Dilo de follar al principio de tu charla y luego sueltas todo ese rollo sobre la democracia directa y la autogestión que no le interesa a nadie. Cal é a cuarta das miñas observacións? A perspectiva do decrecemento non se esgota na reivindicación da necesidade de reducir os niveis de produción e de consumo nos países ricos do norte opulento. Reivindica, antes ben, a introducción de principios e de valores moi diferentes dos que hoxe aplicamos. Cales son, ollados de novo de maneira telegráfica, eses principios e valores? O primeiro veño de mencionalo, a necesidade de recuperar a vida social, que fomos esquecendo na nosa obsesión polo consumo e a productividade. O segundo é o ocio creativo, frente ás formas de ocio, sempre vencelladas co diñeiro, sempre mercadorizadas que nos oferecen por todas partes. O terceiro é o reparto do traballo. Si teño que dicelo en plural, supoño que será máis correcto. O reparto dos traballos, incluindo o traballo doméstico, que ben sabedes, recae fundamentalmente sobre as mulleres. O reparto do traballo é unha bella demanda sindical que infelizmente foi esmorecendo coa pasaxe do tempo. O cuarto é a urxencia de reducir as dimensións de moitas das infraestructuras administrativas e de transporte que hoxe empregamos. O quinto, a pesar do que suxería o colega do Escorial, é a necesidade de recuperar a vida local, nun escenario de reaparición de formas de democracia directa e de autoxestión. O sexto e último, no ámbito personal, reivindica, en fin, a sobriedade e a sinxeleza voluntarias. Alguén
podería deixarse levar pola tentación de afirmar que esta media dúcia de principios e de valores que veño denunciar nos sitúa fora do mundo, que nada teñen que ver coa condición pasada ou presente da especie humana. Creo firmemente que non é así. Hai, ao menos, 4 ámbitos importantes, importantísimos, nos que é moi sinxelo identificar a pegada destes principios e valores. O primeiro proporcionano moitas das prácticas históricas do movemento obreiro de sempre. Creo eu que a presenza deses principios e valores é máis sólida no caso da tradición libertaria, da tradición anarquista, mas en modo ningún faltan nos casos das outras tradicións do movemento obreiro. Un segundo ámbito de manifestación achégao iso que dun tempo a esta parte chamamos traballo de cuidados, desenvolvido de maneira mayoritaria, ben o sabedes, por mulleres, materializado as máis das veces no cuidado amoroso de cativos e de velliños, case sempre lonxe das relacións monetarias e sempre ecolóxicamente sustentável. Paréceme a min que unha explicación certeira de por que os movimentos polo decrecemento se nutren maioritariamente de mulleres é esta: unha comprensión moito máis rápida, fluida e espontánea das regras de xogo correspondentes que surxe do vencello das mulleres conflictivo co traballo de cuidados. Un terceiro ámbito de manifestación é oferecido pola familia, pola propia institución familiar. Estes neoliberais que todo din confialo na man invisível do mercado, con certeza non aplican as regras de xogo correspondentes no interior das súas familias. No interior da familia o que prima é a lóxica do agasallo, do presente. Para entendermos, cando os pais custean os estudos dos seus fillos, comúnmente non o fan esperando obter coa pasaxe do tempo algún tipo de contraprestación económica. Resgato un cuarto e último ámbito de manifestación deses principios e valores, o que aportan por igual moitos elementos de sabedoría popular dos nosos labregos vellos e moitas prácticas cotidianas deses habitantes dos países do sul que teimamos en descrever como primitivos e atrasados. A historia está ambientada nunha rexión perdida da Amazonia brasileira. Uns misioneiros, adéntranse nesa rexión e encontran uns indios que se dedican a cortar leña con instrumentos extremamente primitivos. Os misionarios deciden facer un esforzo e presentean os indios cuns coitelos de azo inoxidável de fabricación norteamericana. Un par de anos despois, regresan a esa mesma rexión, encontran de novo os indios e un dos misionarios pregunta: "E os coitelos, que tal?" "Moi ben", responde un dos indios, "demoramos agora 10 veces menos tempo que antes en cortar la leña." "Estupendo", terza un misionario, "supoño daquela que estaredes a producir 10 veces máis leña do que antes." O indio responde perplexo: "Non, señor, seguimos a producir a mesma cantidade de leña do que antes, só que agora disfrutamos de 10 veces máis tempo libre que o que sabemos obxectivamente garda relación co noso benestar, coa nosa felicidade." Permitídeme que subliñe que este chip mental que se evaporou nas nosas cabezas de habitantes das sociedades opulentas é, porén, perfeitamente racional e respeitável. Cal é a quinta observación que quero facervos? Interésame aterrar da man de algúns destes conceitos ao abrigo de algúns debates máis ou menos vivos nunha sociedade como a nosa. Cal é a primeira operación desa aterraxe? Eu non son unha persoa particularmente consecuente, mas arrastro algunhas virtudes que nacen das miñas carencias. E unha das miñas moitas carencias é que non sei conducir. En esas condicións decidín que era preferível non ter coche. Preguntarédevos, na cidade onde vivo, Madrid, si voto de menos ter un coche. A resposta fácil e contundente é non. Vexamos as cousas polo miúdo. Eu vivo en Vallecas, que probablemente sabedes que é un bairro populoso situado ao suleste de Madrid.
Desde o portal da miña casa a un apeadeiro da Renfe de cercanías hai 4 ou 5 minutos camiñando. Por termo medio, cando eu daba aulas na universidade, estou felicísimamente reformado, Xosé Antonio, tardaba en chegar a miña facultade na Universidade Autónoma pois algo así como 50 minutos. Que tería acontecido se tivese disposto dun automóvel? É certo que moitos días chegaría antes. Tardaría 25, 30, 40 minutos. Mas non é menos certo, primeiro problema, que outros días non sabería a que hora chegaba. Si me veía inmerso nun deses atascos gigantescos comuns nas grandes cidades e nas non tan grandes, e resultaba que había 80 alumnos que estaban a agardarme ás 8:30 da mañán, mal negocio era o que convidaba a chegar tarde 40 minutos. En segundo lugar, sospeito que non preciso demostrar que o transporte público en xeral, o tren en particular, é ecolóxicamente preferível ao automóvel, tanto máis canto que o común é que o automóvel estexa ocupado por unha única persoa. En terceiro termo, o tren resúltame inconmensurablemente máis barato. A bibliografía sobre decrecemento está chea de exhortacións dirixidas ás persoas que dispoñen dun automóvel e encamiñadas a que calculen cal é o número de horas de traballo que precisan para manter o automóvel. Manter o automóvel, carreta, compralo, pagar os impostos, as reparacións, os seguros, a gasolina. Cantas horas de liberdade efectiva permite o coche e cantas horas de traballo escravo previo son precisas para mantelo. Moitas veces o cálculo é literalmente impresionante. En cuarto termo, eu no tren podo ir lendo, algo que até onde chega o meu coñecemento non debe facer quen vai conducindo un coche. Recupero unha quinta e última vantaxe. A estación de cercanías da miña universidade está a 10, 12 minutos camiñando do lugar onde eu tiña aulas. Felizmente. Por que digo felizmente? Ben o podedes intuir. Queíralo ou non todos os días, me vía na obriga de facer un exercicio físico elemental que non desenvolvería de dispor dun automóvel. Non gostaría que isto que estou dicindo se interpretase como un alegato hiperfundamentalista contra o coche. Sei perfeitamente que hai persoas que viven en determinados lugares ou que teñen determinados traballos de tal xeito que é inevitável o concurso do adminículo. Sospeito, porén, que non é esta a condición abrallantemente maioritaria entre os habitantes das grandes cidades e das non tan grandes. Segundo debate de interese. Sabedes que nos últimos tempos discútese moito aquí, nomeadamente na Galiza, sobre os parques eólicos. Que é o que, desde a perspectiva do decrecemento, convén afirmar en relación con esas parafernalias. Un primeiro elemento importante obriga a concluir que na meirande parte dos casos eses parques non van contribuir a levantar a vida en hábitats naturais moi delicados e moi castigados. Estou seguro de que a maioría das persoas que estades aquí vichedes ese filme As Bestas. En determinado momento, o francés protagonista pregunta ao labrego galego asilvestrado que vai facer cos cartos que lle van dar en virtude da venda das súas terras para levantar un parque eólico. E o labrego responde que vai comprar un taxi e vai marchar a viver a Ourense, a cidade. Creo que é metafóricamente interesante. Eses cartos non van recuncar en proveito do lugar de orixe desta xente. Permitídeme que agregue que estou un pouco farto de filmes que retratan os labregos galegos como xentes salvaxes sen cultura ecolóxica. Que a figura existe é innegável, mas paréceme que hai moitos galegos que no mundo rural teñen unha conciencia fonda dos problemas ecolóxicos. Este non é un problema privativo da Galiza. Afecta aos labregos en calquera lugar do planeta. En segundo termo,
Os parques eólicos ratifican un esquema en virtude do que o mundo rural debe seguir fornecendo enerxía ás grandes industrias e ás grandes cidades. En terceiro lugar, o negocio correspondente, no caso español, está claramente nas mans desas grandes industrias que veño de mencionar. Trouxen algúns exemplares, por certo, dos meus libros. Nun deles, lembro que as 2/3 partes do negocio eólico español están nas mans das grandes empresas da enerxía. E boa parte do terzo restante está nas grandes empresas da construcción. Esta idea de que as enerxías chamadas renováveis teñen un carácter descentralizado e están sometidas ao control popular é, infelizmente, no mundo que temos diante dos ollos, unha superstición. Sendo, desde o meu punto de vista, importantes os dados que veño de empregar, o cuarto e o último é o máis relevante. Este tipo de parafernalias impede formular a pregunta central. E cal é a pregunta central? A relativa a canta enerxía precisamos. Si puidésemos formular esa pregunta, descubriríamos que necesitamos moita menos enerxía da que queren endosarnos, de tal maneira que estas parafernalias, ou a maioría delas, serían manifestamente prescindíveis. Recupero un terceiro debate. Se vos lembrades, nalgún momento hoxe, describín rapidamente a perspectiva do decrecemento, dicendo que o que reclama é reducir os niveis de produción e de consumo nos países ricos do norte opulento. Alguén se preguntará, e que acontece cos países do sul? Non estamos a reivindicar que reduzan os seus niveis de produción e de consumo. Se a renda per cápita española é 30 veces superior á de Burkina Faso ou a de Níxer, non parecería moi razoável que, aínda por riba, reivindicásemos que esas pobres xentes reducisen os seus niveis de produción e de consumo. Cando eu comecei a traballar sobre decrecemento, tiña claro que era unha perspectiva de aplicación nos países ricos do norte opulento. Ten, porén, consecuencias interesantes en termos do que acontece nos países do sul. Resgato 3 desas consecuencias. A primeira refírese a un pronóstico que cunha outra fórmula escoitachedes 1000 veces. Si economías, xa non sei se chamalas emerxentes, como a chinesa e a India, manteñen os seus niveis de crecemento das últimas décadas, no seu interior aparecerán clases medias moi numerosas que aspirarán legitimamente a reproduciren os niveis de consumo das clases medias de Estados Unidos, de Europa ou de Xapón. Inmediatamente alguén dirá, o planeta non dá para iso. O planeta non dá para alimentar 300 ou 400 millóns de automóviles máis. Claro, non podemos dicerlle a chineses e indios que a eles non ten direito á nosa prosperidade. Neste ámbito, a proposta do decrecemento ten un carácter ecuménico. Di, nós, no norte rico, vamos decrecer non para pedirlles a vostedes que fagan o mesmo, mas sí para demandarlles que crezan de maneira diferente, que non reproduzan os careixóns sen saída aos que chegamos aquí. A segunda dimensión deste debate ten que ver co principal pensador decrecentista, que é un francés chamado Serge Latouche. Latouche traballou moitos anos na África subsahariana. Unha vez pregunteille se a súa teoría do decrecemento non era tributaria da súa experiencia persoal na África subsahariana. E a xiña respondeu que claro que sí. Un libro de Latouche sobre África está traducido ao español, se non me lembro mal, co título La Otra África. Nun determinado momento di algo que me interesa recuperar. Di, na Europa occidental hai bastantes xentes que teñen má conciencia en relación con África. Por que? Porque son sabedoras das sequelas de 5 séculos de expolio da riqueza humana e material do continente. E esa má conciencia a miúdo tradúcese na idea de que temos que axudar aos africanos. Latouche replica provocadoramente. Non será máis intelixente que nos deixemos axudar polos africanos? En que sentido?
Moitas sociedades africanas, en condicións de penuria extrema, demostraron a súa capacidade para resolveren moitos dos problemas de maneira solidaria. Unha capacidade que infelizmente foi desaparecendo entre nós. En fin, cando empecé a traballar sobre decrecemento hai 15 anos, repito que tiña moi claro que a perspectiva debía aplicarse aquí. Rapidamente recibí unha chea de correos electrónicos de xentes que vivían en América Latina e que declaraban o seu interese pola perspectiva do decrecemento. Como poderíamos explicalo? Unha primeira observación dirá que algúns dos países dos que me escribían, Argentina, por exemplo, estaban a metade de camiño do que antes chamábamos o primeiro e o terceiro mundo, de tal sorte que os seus vencellos co primeiro mundo tiraban da perspectiva do decrecemento. Quen coñeza a condición das megalópolis americanas, inmediatamente se decatará de que a perspectiva do decrecemento algo ten que dicer ao respecto. Probablemente algunhas das persoas que me escribían eran xentes incipientemente descontentos con algúns dos proxectos que defendía a esquerda latinoamericana no poder e que parecían claramente tributarios de moitos dos proxectos productivistas, desenvolvistas, herdados do norte rico. Estou a pensar, para que me entendades, naquel proxecto dramático encamiñado a construir un macroconducto que, atravesando a Amazonia brasileira, debía transferir o gas natural boliviano para chegar até Venezuela. Era unha xenuína tolemia. Mas creo que, ao final, a explicación principal é outra. Existe unha relación expresa entre o que aquí algunhas persoas chamamos de crecemento e a filosofía do bon viver de moitas comunidades indígenas en América Latina e noutros continentes. Aínda que o escenario de surximento destas perspectivas é distinta, unha e outra parten da defensa do que vou chamar unha colonización á inversa, da necesidade de aprendermos nós de moitas das prácticas deses habitantes dos países do sul que adoitamos descrever como primitivos e atrasados. Recupero un cuarto e último debate, e termino xa, non vos preocupedes. Un compañeiro de departamento en Madrid, infelizmente finado, repetía incansável que era firme partidario da abolición da pena de morte, excepto no caso dos arquitectos. E tomou a licenza de sustituir os arquitectos polos tertuliáns das radios e das televisións. Esas persoas que adoitan iniciar as súas intervencións dicindo eu a verdade sobre isto non sei nada, para a continuación explicar isto e demostrar que por unha vez tiñan toda a razón, que non sabían absolutamente nada. Hai uns anos, ollando unha tertulia política en televisión, escoitei como un dos todólogos ao uso, persoa de argumentos sempre civilinos e sempre servís cos poderosos, aquel día parecía sembrado. Non estou a ironizar. Realizou o que, ao meu entender, era unha análise, unha reflexión moi lúcida sobre o delicado panorama que se nos bota en riba en virtude do esgotamento das principais materias primas enerxéticas e, en singular, do petróleo e do gas natural. Cando terminou a súa intervención, creín entender que era o que acontecía. Este señor comera a víspera con un responsável de prensa dunha das empresas do sector atómico que lle tiña explicado que é o que debía argumentar para xustificar a conclusión de que a única saída ao noso dispor era a enerxía nuclear. Creo que a estas alturas non nos debemos deixar enganar. Segundo os pronósticos, no planeta hai entre 35 e 40 anos de uranio. Mas quen queren converter a enerxía nuclear na nosa táboa de salvación afirman que compre multiplicar ao menos por 3 o número de centrais atómicas hoxe existente. O cálculo aritmético é sinxelo, teremos uranio para 12 ou 15 anos. Ninguén sabe que facer cos residuos xerados polas centrais. A construcción destas
é moi gravosa en termos de mudanzas climáticas. A enerxía que producen resulta universalmente cara, por non falar do problema da seguranza das centrais, un debate, ben o sabedes, aireado polo accidente xaponés de hai uns anos. Tempo atrás, escoitei un trecho dunha conversa, dunha entrevista, que Iñaki Gabilondo facía ao expresidente do goberno español Felipe González. Preguntáballe o xornalista por isto que teño agora entre mans, o delicado panorama enerxético que se nos bota en riba. González respondeu que había que desenvolver tres grandes medidas. En primer lugar, desplegar enerxías limpas e renováveis. En segundo termo, diversificar as fontes de suministro. E, en terceiro lugar, e creo que cito de maneira literal, reabrir mesuradamente o debate relativo á enerxía nuclear. Non me interesa glosar agora o que González dixo, senón chavarvos a atención sobre aquilo que significativamente non dixo. E que foi o que significativamente non dixo? Nun escenario de escaseza, parece que a resposta primeira, a máis lóxica, consiste en reivindicar unha reducción do consumo racionalizando. Por que González non dixo en primeiro lugar, en realidade non dixo en lugar ningún, que había que reducir o consumo? Non vou desbotar a posibilidade de que tivese unha má tarde, pode pasarlle a calquera, mas ben sabedes que González cobraba e ben dunha poderosa empresa do sector eléctrico. O seu silencio era un silencio doloso, culpável. Para facer frente ao delicado panorama enerxético que se nos bota en riba, temos certamente que desenvolver, primeira das propostas de González, enerxías limpas e renováveis, na certeza de que non dan para manter o estilo de vida dilapidador e derrochador das nosas sociedades. E, en segundo termo, simultaneamente temos que reducir, podemos facelo facilmente, os nosos desbocados niveis de consumo. Termino. Hai uns anos convidaronme a participar nunha mesa redonda nunha das facultades da Universidade Complutense de Madrid. Compartín esa mesa redonda cunha muller que, polo que me explicaron, era unha das estrelas en ascenso da televisión pública española, sometida aos dardos críticos do Partido Popular, que Seica interpretaba que era unha esquerdista desbocada. A esta muller tocáballe falar das manipulacións nos medios de incomunicación. A min tocábame facelo do decrecemento. Non eran dúas materias que tivesen unha relación evidente entre sí. Cando chegou o momento do debate, enunciei unha queixa. Dixen, paréceme chamativo que neses programas matinais de televisión dos diferentes canais, polos que nos 2 últimos anos pasaran centenares de políticos, de economistas, de sindicalistas, ninguén tivese a oportunidade de chamar a atención sobre as eivas do crecemento económico. Ninguén puidese explicar en tempo e forma que é isto do decrecemento. Esta muller, inmediatamente, comprometeuse a garantir que na televisión pública ese baleiro, ese silencio, tocase o seu fin. Vaya por diante que non voltamos a saber absolutamente nada dela. Lémbrome perfeitamente de que pasou cando nos despedíamos. Achegouse, saudoume moi cordialmente e preguntou: «Oye, Carlos, esto del decrecimiento non será unha cosa un pouco revolucionaria, verdad?» Como podedes intuir, eu fiquei perplexo con a pregunta sin saber moi ben que responder. Entre outras razóns, por unha, tiña ao alcance da man, isto acontece de cando en vez, dúas respostas diferentes, diametralmente diferentes, e as dúas razoablemente sensatas. A primeira tería consistido en responder: pois oi así, para que che vamos a enganar, se estamos a defender a primacía da vida social, a democracia directa e a autoxestión, descrever isto como revolucionario parece razoável. Mais tiña ao alcance da man unha resposta completamente diferente, que mal que ben tería consistido en dicer: pois mira, non, esta é unha perspectiva que nace da cabeza de xente moi tranquila, cada vez máis preocupada pola pegada
que a especie humana está a deixar no planeta Terra e que, nese sentido, ten decidido privilexiar os dereitos das xeracións vindeiras, os dos habitantes dos países do Sul e os das demais especies coas que sobre o papel compartillamos o planeta. De tal xeito que non temos maior problema en aceitar para nós a etiqueta de conservadores, atribuindo, claro, a este adxectivo un significado diferente do que corresponde aos nosos conservadores oficiais. Ben lembraredes a Mariano Rajoy invocando a testemunha do seu curmán de Sevilla para negar que as mudanzas climáticas eran unha realidade. Se no norte rico non somos quen de decrecer de maneira consciente, racional, paulatina, ecolóxica, social e solidaria, sospeito que acabaremos por decrecer de má maneira de resultas do afundamento do capitalismo global que padecemos. Grazas por terme escoitado. Bueno, moitas grazas ao profesor Carlos Taivio. A verdade é que, bueno, é un tema enormemente relevante que hoxe está, digamos, en riba da mesa xa de un modo nítido e claro. E, en este sentido, ao calor das súas intervencións, das súas reflexións, abrimos, como é habitual, un turno de debate, de preguntas por parte dos asistentes. Adiante, entón. Quen rompe o fogo? Sí. Buenas tardes, moi interesante todo o que contou. Eu pensando sobre todo o que dixo, me pregunto cantas persoas que estamos aquí pois temos un teléfono móvil ou cantas viaxamos moi a meudo pois moi lonxe de outros sitios onde residimos. Entón, ademais, pensando que o decrecemento é a única posibilidade que temos cara a un futuro posible, se estamos, canta xente está disposta a renunciar ao modo de vida que levamos todos habitualmente, entre os que me inclúo. O que levamos dentro da cabeza non nos prepara. Estamos claramente carcomidos pola lógica da produción, da competitividade e do consumo e admito de bo grau que sair diso non é tan sinxelo. Probablemente o escenario é diferente en moitos escenarios dos países do Sul, onde aínda perviven culturas precapitalistas máis asentadas en proxectos colectivos asentados no apoio mutuo solidario. Isto do apoio mutuo parece que é un elemento central na discusión que promoves. Dixen moitas veces, nos últimos meses, que apenas prestamos atención a eses grupos de apoio mutuo que xurdiron nos momentos iniciais dos confinamentos hai case 5 anos. Por que me interesan? Por varias razóns. A primeira é que, na maioría dos casos, chamativamente, decidiran autoatribuirse a condición de grupos de apoio mutuo. É o termo que dá título a un libro maravilloso de Kropotkin, no que este último demostra empíricamente que hai moi numerosos e moi consistentes exemplos de especies e animais que progreden a través da cooperación e da solidaridade. O segundo elemento de atracción é máis forte. Até onde chega o meu coñecemento, que admito que é limitado, na maioría dos casos eses grupos foron criados pola xente común e non por activistas hiperconscientes de movementos sociais críticos. Era a xente común honestamente preocupada polos problemas que acosaban aos seus veciños e veciñas. A terceira e última razón obrígame a identificar unha obviedade. Neses grupos había franca preeminencia de mulleres. Cando o que está no medio é a manutención da vida, as mulleres están ou adoitan estar un paso por diante. A discusión que promoves ten a dimensión da nosa incapacidade para modificar regras de xogo, mais ten por detrás, desde o meu ponto de vista, en lugar principal, a nosa dificultade para asumir estrategias colectivas de apoio mutuo solidario. Teño, porén, que facerme unha pregunta.
cando os sinais anunciadores dun colapso xeral sexan aínda máis claros que os que xa temos diante dos ollos, por que haberíamos de desbotar o horizonte de que unha parte significativa da sociedade mude radicalmente e o faga sobre a base do que reza o lema central do decrecemento que antes invoquei? Podemos viver mellor con menos. Si somos quen de modificar drásticamente as regras de xogo das nosas sociedades e de repartir de maneira igualitaria a riqueza. Mais admito que, de novo, sobre este proxecto pesa o que ti estás a dicer. O que levamos dentro da cabeza non nos prepara particularmente. Sí. Máis intervencións, máis preguntas? Sí. Moitas grazas. Se escoita? Sí. Moitísimas grazas pola ponencia. Eu quería preguntar cal sería o segundo paso que temos que dar para avanzar neste tipo de modelo. Non estou preguntando polo primeiro. O primeiro é o primeiro que se pregunta sempre. Que é o primeiro que temos que facer? Sobreentendo, aquí tamén o espazo a dúbida, obviamente, sobreentendo que esta asociación, o apoio mutuo, que acaba de comentalo, pero cal sería o seguinte paso? Unha vez chegamos como individuos e como comunidades a ese apoio mutuo, a ese novo modelo de convivencia e de acción social, que hai que facer? Porque, ao final, as interrelacións do sistema no que vivimos son tan profundas e tan múltiples que a mí se me fai un mundo pensar en que hai que facer unha vez temos esa forza comunal. Probablemente sabes que cando teño que enfrentar esta discusión adoito invocar media dúcia de verbos: decrecer, desurbanizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar, descolonizar e descomplexizar as nosas vidas e as nosas sociedades. Non teño, infelizmente, tempo para descer sobre o significado preciso de cada un destes verbos, mas interésame salientar que, desde o meu ponto de vista, non son sino unha consecuencia case lineal e inercial do escenario que crearan, e que é un escenario extremamente delicado, non nos enganemos. Falei hai un momento do risco dun colapso xeral do sistema no que estamos. Un dos libros que trouxen intitúlase Colapso. E isto son palabras maiores. Nese libro describín o colapso como unha reacción, describín o ecofascismo como unha reacción ante o colapso xeral, mas en realidade non é unha reacción, é unha forma de colapso. O ecofascismo, o que eu adoito chamar ecofascismo, que é a contraparte do que defendín ao abrigo dos verbos, é un proxecto que parte da certeza de que no planeta sobra xente, de tal maneira que compre marxinalizar a quen sobran, isto xa o fan, e na versión máis extrema, ao abrigo das políticas dos reximes fascistas do período de entreguerras, exterminar a esas xentes. Claro, se o proxecto fala de reducir a populación planetaria de 8.000 millóns de seres humanos a 4.000 millóns, descrever isto como un colapso parece lexítimo. De todos os xeitos, admito que o problema principal segue a ser o que mencionou aí o colega. O que levamos dentro da cabeza non nos prepara para asumir esa tarea de transformación radical. Aínda que a historia humana permite albiscar horizontes máis optimistas. Recoméndovos encarecidamente a leitura dun libro que só ten un defeito, e que son 700 páxinas. O libro de David Graeber e David Wainwright, intitulado Un novo amanecer. É unha revisión da historia humana desde a perspectiva do apoio mutuo, que conclúi que eso que parece un proxecto utópico estivo claramente presente desde tempo inmemorial nos 5 continentes na historia da especie humana, de tal xeito que non é unha cousa tan rara. En algún momento, eu son un libertario a europea, non a argentina, obviamente, recibín unha pregunta formulada de maneira un pouco inquisitorial que decía:
a ver, Carlos, a min as ideas libertarias pareceme moi ben, pero eu quero saber onde se aplicaron de maneira consistente e prolongada. A maioría dos colegas invocan os nomes da Comuna de París, dos sovietes na Rusia de principios do século XX, nos consellos obreiros na Alemanha ou na Italia, das colectivizacións durante a Guerra Civil Española ou hoxe de Chiapas e de Rollava. A resposta é claramente insuficiente. Son procesos interesantísimos, mas non precisamente prolongados. Vou defender provocadoramente a tese de que a maioría das comunidades humanas, desde tempo inmemorial, nos 5 continentes, se organizaran de maneira autoxestionaria asentada no apoio mutuo, de tal xeito que o que é excepcional na historia humana é a lóxica do Estado, do capitalismo. E xa me gustaría poder agregar o nome da sociedade patriarcal, mas isto vai, infelizmente, por un camiño diferente. Estoy de acuerdo con esta idea que tenemos que cambiar nuestra mentalidad. Y estoy pensando qué instituciones que tenemos hoy pueden influir eso. Estoy pensando, por ejemplo, las iglesias pueden ayudar. Porque no se puede esperar de los medios de comunicación ni nada de eso. ¿Qué grupo de gente tiene vamos a decir, poder espiritual o algo para ayudar el cambio? As igrexas poden axudar, mas tamén poden ser elemento central de aniquilación da lóxica do apoio mutuo. En calquera caso, cando escoitaba as túas palabras, veume á cabeza que nese libro Colapso hai un epígrafe dedicado a estudar un colapso moi connotado ao que non lle prestamos moita atención, o que aconteceu na Franza en 1940, cando o exército alemán penetrou no país. O Estado veuse abaixo. As Forzas Armadas tamén. A única institución que se mantivo sobre o terreo foi a Igrexa. Tal vez sería preferible falar das igrexas en plural, mas pouco importa. De tal xeito que estás a propor unha discusión interesante, mas repito o que dixen antes. As igrexas poden participar activamente dos esquemas tradicionais de poder, claramente afastados da lóxica do apoio mutuo, como nalgúnas dimensións, a través, por exemplo, do que no caso do cristianismo chamamos os movementos de cristianismo popular, revelar unha relación moi fluida coa lóxica do apoio mutuo. Todo está aí presente, o mellor e o peor. Mira, é difícil participar nun debate no que estás de acordo casi que totalmente co conferenciante. Pero vou facer unha pregunta. Nos que estamos tan axornados de axornamiento dentro da sociedade, soamente respondemos cando vemos un peligro inmediato, polo medo, non por nada máis, polo medo. E a primeira vez que tivemos que aplicalo foi cando o burato da capa de ozono. E como aí tiñamos a condea dos melanomas, dos cánceres de pel, cando se estendera o burato, como afortunadamente estaba na Antártida, pero cando empezaba a estenderse a Australia, tomouse a decisión inmediata, en 3, 4, 5 anos, se estableceron os sistemas para deixar de producir os CFCs. De maneira inmediata, suprimirlo. E tiveron que suprimirse centos de millóns de sistemas de refrigeración, de aire acondicionado, dos coches, de todos, das casas. Fíxose ese esforzo. Din que dentro de 50, 60 anos teremos recuperado os niveis de hai 50 anos, porque a inercia é moi grande. Pero non somos capaces de ser conscientes
de todos os temas nos que xa superamos os puntos de inflexión, porque non os vemos, porque non están suficientemente pretos de nós. E por iso non temos medo e non facemos nada. É posible unha interpretación deste estilo ou non? E como combatir esa falta de medo, ese tecno-optimismo que vivimos nestes tempos? Creo que neste ámbito que tú invocas, os animais convencionais, os non humanos, son moito máis hábiles, adaptativos e previsores do que somos nós. Parece que neste caso o que estamos identificando é unha formidável estupidez do noso lado. Tú mencionaches, e non dubido do rigor do dado, que dentro de 50 ou 60 anos os efeitos negativos do buraco de ozono terán sido vencidos. Claro, falei aí un momento do colapso. Alguén podría preguntarse, e para ti, Carlos, eso do colapso para cando é? Antes respondía que desde o meu punto de vista as persoas que traballaran seriamente na materia afirmaban que tiñamos que prestar moita atención ao que vai acontecer nos próximos 30 anos. Mas se alguén me di que o colapso é isto que temos xa diante dos ollos, admitirei que o argumento non vai fora de liña. De tal xeito que o que pode acontecer dentro de 50 ou 60 anos, infelizmente, non nos vai chear de contento. Eu tive moitas oportunidades na miña vida de falar en público sobre estas materias, mas non quero enganarme. Case sempre falei ante públicos afíns. Xentes que, mal que ben, pensaban o mesmo camín ou se disentían era en elementos menores. Alguén se preguntará, e nunca tiveches que falar ante públicos non afíns ou, máis aínda, ante públicos hostils? Sí. E a miña percepción é que o da perspectiva do decrecemento, que algo ten que ver certamente co medo, sen embargo é facilmente comprendida pola xente. Se cadra por algo que mencionei ao principio. Levamos eso dentro da cabeza. Sabemos que a nosa vida non vai polo bo camiño, que corremos demais, que non nos detemos a pensar na irracionalidade do que facemos. De tal xeito que cando alguén lembra todo iso, e é relativamente fácil, concordamos en que ten razón. Claro, o problema inmediato é que facemos na nosa vida cotidiana. Somos quen de modificar eses hábitos perversos? Somos quen, como ti suxeres, de anteciparnos ao que vai acontecer? Pois parece que as nosas credenciais non son moitas. Pregúntasme como podemos combater isto. Vasme permitir que responda con unha ironía. Algúnha vez en Santiago botei man da que entendo que é a mellor frase de galegos que escoitei nunca. O protagonista era un gaiteiro de Lugo, un home moi velliño, que foi convidado a asistir en Asturias a unha xornada sobre gaitas. E en determinado momento fixeronlle unha entrevista na radio e preguntaronlle que pensaba de Evia, este gaiteiro asturiano que toca unha gaita un pouco heterodoxa, semielectrónica, sen soprar. E compre supor que o gaiteiro de Lugo, que era un gaiteiro tradicional, non gostaba do que facía Evia, mas debeu pensar, e que gaño eu con criticar a un colega contra o que polo demais non teño nada. E deu cunha frase de concurso obrigado para sair airoso dunha pregunta como a túa. Supoño que respondeu en español e dixo, pois verá usted, si le digo la verdad, le mentiría. Así que, se che digo a verdade, mentiríate. Bueno, o tema é un tema que o Ateneo de Santiago quere volver a insistir e a seguir tratando, porque nos parece que é un tema que está en riba da mesa, que é un tema moi preocupante, que todos temos que respostar. En este sentido, a aportación do profesor Carlos Taivio ha sido moi esclarecedora, abre moitos temas en conexión con a sostenibilidade e os límites do crecemento e o decrecemento e polo tanto, pois, o
o compromiso que vamos a ter é seguir neste camiño tratando de impulsar a concienciación da ciudadanía, que é o que podemos, en principio, facer dentro do Ateneo en estes aspectos ante a crisis ecolóxica que estamos xa percibindo. Falta fai. Pois moitísimas gracias. Queremos facerse entrega un pequeno agasallo do Ateneo de Santiago pola túa participación.